feito xa na Fraga da Ribeira. Xa o teñen localizado e saben que está ferido. Seguen o rastro de sangue como casa adoecidos. Para poder librarse deles, deixa parte do armamento e ráese polo rejato poñendo terra por medio. Como todo mundo sabe, Manuel Ponte era valente, que na última agonía carga o su fusil cos dentes. Ondo rejato da vila, pola curva da furoca de Fontao a Fonte Mouro, á beira dunha cañota. Coa roupa chea de sangue, vermella é a súa bandeira, coa vida que se lle escapa e a cara color da cera. E ali atopan os bandistas, sicarios da rebelión, dándolle morte ao momento con sañe, sin compasión, simpatizantes e enlaces despertan sobresaltados e botanse aos camiños coa intención de avisalo. Botan mal de pipos coxos, algo que topen na eira, ao cabo de media hora avellan parto unha feira. A las 10 de la mañana hubo sus declaraciones y a los hombres más valientes le arrojan los cojones. Non hai nada que facer, hai que renderse evidencia. Ponte morreu máis con ele non se acaba a resistencia. Caeu Ponte no Fontao na parroquia da Avellán e unha compañía de